A obra desta primeira fase da calle da Iglesia de Vilanova é unha obra que se meteu dentro dos plans provinciales do Cooperou, do plan da Diputación. Son 130.000 euros de inversión, é un tramo de, creo que non chega a 200 metros, 100 e pico metros, vai desde unha plaza intermedia que hai na calle da Iglesia hasta Porpe Iglesia. Aquí o que se fixo foi un pavimento central de un aglomerado de asfalto e logo unhas aceras perimetrales de hormigón, máis unha especie de bordillo de pizarra. Na zona diante da iglesia se fixe unha actuación como un pouquiño máis especial a base de un hormigón lavado con uns listóns, etc. Unha obra que tamén moderniza actualiza un pouco as vías de Vilanova e ademais neste caso era unha obra que estaba condicionada sobre todo por ser en torno da iglesia e con condicionantes por parte de patrimonio, así que houve que facer cousas que patrimonio nos exixiu. Hai algún muro por aí que tamén houve que facerlle en algunha das fincas de acceso e, repito, 130.000 euros con mobiliario tamén, se puxo algo de mobiliario e agora xa temos redactado o proxecto da seguinte fase que cando teñamos a financiación remataremos todo o que é a calle da Iglesia e algunha zoniña máis perimetral para que toda esa zona de Vilanova quede xa tamén rematada. Evidentemente se cambiaron todas as tuberías, se cambiou o saneamiento, se cambiou a rede de suministro de auga e incluso o riego para o riego das fincas dos veciños.